Se eu digo 3 palabras, ríos, fontes e regatos, de quen vos acordades? De Rosalía de Castro. E quen é Rosalía de Castro? Unha escritora galega. Que naceu o 24 de febreiro de 1837. Entón hoxe está de cumpleanos. Sí. E que sabedes vos de Rosalía? Que é unha muller traballadora, escritora e mamá. E que cousiñas máis? Romántica, ousada, soñadora, amorosa, libre, idealista, alegre, decidida, escritora, cariñosa, aventurera, sabia, trabajadora, rural, ordenada. Xa vexo que ten moitas cualidades. Unha por cada letra do seu nome. Non é así? Sí. Mostrámoslo a todos? Sí. Pois comenzamos pola primeira letra do seu nome. R de romántica. O de osada. S de soñadora. A de amorosa. L de lindo. I de idealista. A de alegre. D de decidida. E de escritora. De cariñosa. A de aventurera. S de sabia. T de trabajadora. R de rural. R de rural. O de ordenada. Niña, te